Que tal, saúdos? Pontevedra pon en marcha medidas para evitar a propagación do coronavirus. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. O Concello de Pontevedra pecha os centros sociocomunitarios e as instalacións deportivas para evitar a propagación do coronavirus. Ademais, o goberno local cancela todas as actividades organizadas para os vindeiros días como o Salón do Libro ou Noites Abertas, unhas decisións ás que podería sumarse nas próximas horas a implantación do teletraballo no persoal municipal. A nosa idea era xa tomar decisións a respecto de suspender todas as actividades que tiñan que ver coas responsabilidades municipais. Léase Salón do Libro, Noites Abertas ou outro tipo de actividades nas que pudera participar, en principio, grupos grandes de xente, non? Respecto ao tema de personal municipal, estamos traballando con medidas de, primeiro, co suspender os colexios, vai haber medidas de conciliación, intentando que, dependendo do material que teñamos, que a maior parte ou algunha parte dos funcionarios poidan facer teletraballo e, en todo caso, intentar facer quendas mañá e tarde para que non se xunte tanta xente e, en todo caso, se poidan distribuir na casa para facer esas medidas de conciliación familiar. O Concello de Pontevedra non é o único que está a tomar medidas para frear o coronavirus. O Goberno Municipal de Poio decidiu tamén suspender as actividades lúdicas, entre elas o concurso de comparsas de Campelo que se ia a celebrar este domingo. A este evento sumase o aprazamento do programa Oito Fitos no Camiño. Ademais, a Concellería de Deportes tomou a decisión esta mañá de suspender temporalmente todas as competicións relacionadas co deporte de base, así como as actividades correspondentes ás escolas deportivas. Por outra banda, a Deputación de Pontevedra aplicou tamén estas medidas de precaución e cancelou as actividades que estaban organizadas para os vindeiros días e que poderían aglomerar a unha cantidade importante de persoas. O Museo de Pontevedra tamén vai permanecer pechado. A Subdelegación do Goberno, pola súa banda, tamén anulou todos os eventos e visitas institucionais. Por último, o BNG e Ciudadanos decidiron suspender todos os actos de precampaña previstos para esta fin de semana, unha medida a que tamén se sumou o Partido Popular. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. Meupeo 2, ese é o nome da nova iniciativa municipal enmarcada no mantemento dos espazos públicos. O Concello actuará en 11 zonas da cidade nun total de 370 rúas. Nelas, o Goberno local levará a cabo tarefas de mellora e conservación tendo en conta dous criterios, o técnico e o político. Nos criterios políticos, efectivamente, establecese unha priorización tamén acorde ao que é o modelo urbano de Pontevedra. É dicir, hai zonas da cidade que están especialmente ocupadas por xente, na que hai moita xente, na que se camiña moito, na que se pasea moito e que, polo tanto, necesita un tratamento especial, tanto no que ten que ver co pavimento, facer que estea coidado, atendido, que non se levanten, cubrir ben este tipo de emerxencias que podan xurdir. O Concello dará prioridade a aquelas rúas nas que haxa un gran tránsito peonil. En total, 11 zonas nas que destaca o Centro Histórico, Gorgullón, a zona de Campolongo, San Roque ou Monte Porreiro. Todas as actuacións estarán coordinadas polo Servizo de Mantemento de Espazos Públicos Urbanos. Ademais, co obxectivo de que os traballos sexan o máis áxiles posibles, o Goberno Municipal está a ter en conta as suxestións e demandas dos veciños, en concreto, aquelas que chegan a través da páxina web do Concello. As actuacións rematarán no segundo semestre do ano. Xa lle avanzábamos aquí no Pontevedra ás 10, unha publicación no Facebook do Concello de Poio levanta as críticas do Partido Popular. Os populares acusan o Goberno Municipal de pagar por obter máis gústame na súa páxina oficial, en concreto nun post no que se anunciaba a manifestación da sanidade pública do pasado 9 de febreiro. Tras estes feitos, Ángel Molde solicita ao Concello un informe coas actividades nas redes sociais institucionais.
572 likes. Esa é a cantidade de reaccións positivas que conseguiu o Concello de Poio con esta publicación. Un post na súa página de Facebook no que se anunciaba a manifestación da sanidade pública do pasado 9 de febreiro. Unha cifra elevada que levantou as sospeitas do Partido Popular. O seu portavoz acusou esta mañá ao goberno local de pagar por obter maiores impactos con esta información. Nos sorprende moito que nós, unha vez que facemos este proceso, que facemos primeiro solicitamos para que nos den explicacións formales por se houbera algún tipo de problema ou erro, se nos emite este certificado dicindo que, bueno, que xa nos darán explicación. E o mesmo día que facemos público a denuncia, porque entendíamos xa que era un tempo prudencial, aí de forma repentina xa empeza a aparecer facturas, xa se empeza a dar posibles explicacións, cando foi unha pena que xa puderon dar antes. Os populares aseguran que das 572 reaccións que obtivo esta publicación, o 95% corresponden a persoas de Papúa Nova Guinea, un feito que, segundo o Partido Popular, mostra a falta de transparencia do goberno local. Está moi ben que agora fagan público unha factura, que nin tan siquiera unha factura que está a nombre de Poio, polo que podemos saber nós é unha factura a nombre dun particular, persoa que teóricamente traballa para o Concello, que a nos dá igual. Me refiero, nos cando existe algún tipo de anomalía, non nos preocupa a empresa ou a persoa que executa. Nos a quen llevamos a pedir responsabilidades son aos dirixentes políticos do Concello de Poio. Hai moitas maneiras de mentir e de ocultar a realidade. Non é a primeira vez que se fai. Non é a primeira vez que o Partido Popular solicita información, facturas dunha obra e se nos dá facturas de outra obra totalmente distinta. Logo, isto xa non é nada novo. Logo, que ahora nos veñan a mostrar para justificar unha factura de 3 euros, tampouco ten moita explicación. Ángel Moldes compara este post con outro publicado días antes sobre o mesmo asunto. No primeiro, o goberno local soamente obtivo 15 reaccións positivas. Os populares piden explicacións e responsabilidades políticas ante este suceso. Nos gustaría que nos dixeran cal é a finalidade desta publicación, cal foi o motivo de intentar promocionar este tipo de publicación, porque cando se deron conta que había un erro non eliminaron esta publicación. Logo, todos estos son respostas que cando intentaron tapar a nosa nota, pois que a día de hoxe ainda non deron. O Partido Popular de Poio exixe ao goberno municipal que aclare cales son os perfis oficiais do Concello e que entregue un informe sobre a estrutura e a actividade das súas redes sociais. E volve a Pontevedra o Benveñas Maio. O evento pretende fomentar a creatividade entre a mocidade e poñer en valor o seu talento. Nesta edición, o concurso dividirase en 8 categorías, entre as que destaca a parte musical, a de curtametraxe e a de banda deseñada. Os obxectivos deste programa son claros. En primeiro lugar, mellorar a cantidade e a calidade da lingua que se emprega por parte das persoas máis novas do Concello, chegar á xente, chegar cada vez a máis xente para que o programa poida continuar medrando e a lingua da par do propio programa. Ofertar tamén espazos onde a lingua sexa o eixo central no que poder desenvolverse. Tamén visualizar que a lingua é cultura, pero non é só cultura, é tamén arte, deseño e modernidade. Eu creo que é un certame que convoca moito talento, porque hai moitas modalidades de concurso, tanto poesía, banda deseñada, música, teatro, en fin, prácticamente fotografía, non hai prácticamente modalidade artística ou pau de creación que non estea convocado. Entón, todo alumnado participa, eu creo que é un alumnado que saúda eso, con moito entusiasmo estas convocatorias. O galego será o eixo principal de todas as categorías desta edición. En total son 8: teatro, curtametraxe, fotografía, banda deseñada, narración, poesía, videoclips e música. O evento está dirixido a todo alumnado que estea matriculado nos institutos públicos do Concello. O xurado, composto polos representantes de normalización lingüística dos diferentes centros, elixirá os mellores traballos. A gala final vaise celebrar o 8 de maio ás 8 do serán no Teatro Principal. Na parte musical, os grupos e cantantes que se queiran presentar deben facelo a través do correo electrónico bvm@pontevedra.gal. E un cento de mulleres convertense estes días nas protagonistas da intervención artística Inside Out Mulleres Rururbanas, unha exposición dispoñible en diferentes puntos da cidade e que ten como obxectivo poñer en valor o traballo que fan as mulleres do rural.
104 mulleres do rural galego protagonizan dende hoxe esta intervención artística enmarcada no 8M, unha iniciativa titulada Inside Out Mulleres Urbanas e baseada no proxecto do artista francés JR. No proxecto colaboraron as estudantes de Belas Artes. Homenaxear ou mullerenaxear, no? As mulleres do noso rural, das nosas familias e do noso contexto, que non acostuman a aparecer nos libros de historia, non se estudian na universidade, pero para nós tiñamos claro que son igual de importantes, que sin elas non hai historia, non hai futuro, o seu traballo non sempre ben recoñecido nin remunerado, por suposto. Desde ese anonimato falsamente construído, pois era un pouco que queríamos retratar e traer aquí a plaza principal de Pontevedra, a Casa Consistorial e tamén a propia Facultade de Belas Artes. Este proxecto foi desenvolvido en máis de 140 países. Con el pretendese reivindicar a importancia do rural galego e o papel que teñen as mulleres naqueles espazos reservados tradicionalmente para os homes. Hai tanto mulleres que había vinculación familiar como mulleres de distintas asociacións ou incluso por exemplo, de Moaña, no? O Instituto de Moaña que fai clases de alfabetización, entón fomos ali tamén un día a estar con eles, o sea, as mariscadoras de Lourinzán, o sea, hai moito tipo de mulleres distintas, tanto a nivel individual como colectivo, e son 104 mulleres diferentes. As fotografías que conforman este proxecto están xa dispoñibles na Casa Consistorial, na Casa das Campás e na Facultade de Belas Artes. Ata aquí o tempo das noticias en Canal Rías Baixas. De contado chega a información do tempo e despois orixe e calidade con Alba García. Todo isto e moito máis poden atopalo en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook, no Twitter e na nosa canle de YouTube. Vémonos mañá con máis cousas. Pasemos a noite.